chegou o momento, o día da miña presentación. Todos andaban a correr, un colocando mesas, outro facendo de comer. Os convidados xa chegaban, entre eles, 3 fadas, Flora, Fauna e Primavera. As 3 fadas viñan a darnos os presentes como a todos os nenos do reino. A primeira foi Flora. Eu, pequena princesa, concédoche o don da beleza. A seguinte foi Fauna, que dixo: eu concédoche os encantos da música e a máis bonita das voces para cantar. E Primavera xa estaba lista para falar cando... apareceu unha fada mala. Mentres a mesta capa de néboa que envolvía se ia perdendo, unha silueta terrible asomaba. Vestida cunha longa capa negra e un apertado gorro de 2 puntas que parecían os cornos do demo, non apartaba os seus ollos de min. Eu son a que ninguén esperaba, porque ninguén me invitara, dixo ela toda enoxada. Pero a pesar de todo, eu tamén teño un presente para esta preciosa nena. Pero vos o despiste a non invitarme, vai vos a ir caro, dixo mirando para meus pais. Achegouse onde estaba o meu berce, mirou para min e dixo: Aurora, recibiches uns agasallos maravillosos, pero de pouco chan servir, porque este é o meu. O día que cumpras 16 anos, pincharás o dedo co fuso dunha rueca e morrerás. Dito isto, desapareceu envolta nunha nume de chamas verdes que pronto se apagaron. Toda a xente ali presente estaba apenada. Pobre Aurora, dicían uns. Hai que facer algo, dixo meu pai mentres a miña nai me apertaba contra o seu peito como se así me fose salvar. Pero, contra a maxia de Maléfica, nada se podía facer. Ou si? Unha voceciña suave e melódica fíxose escoitar entre a xente. Eu aínda non lle dei o meu agasallo. Era Primavera, a terceira fada que quería chegarse a min. Eu aínda non tiven tempo de entregarlle o meu presente. Por desgracia, non podo anular o maleficio, pero sí que o podo variar. De seguido, levantou a variña e dixo: Aurora, non vas morrer. Se te pinchas co fuso dunha rueca, simplemente quedarás dormida ata que alguén che dé un bico de amor nos teus beizos. Entón, despertarás. Nos días seguintes, todas as ruecas que había no reino foron queimadas para que non houbese ningún perigo, pero as fadas non estaban tranquilas. As fadas discutiron moito tempo e chegaron a unha conclusión. Maléfica non se daría por vencida e faría o posible para que a maldición se cumprise. A única solución é esconderse no bosque. As fadas cuidarían de min ata os 16 anos para que a maldición non se cumprise.
Onde me levaron as fadas era unha casiña de madeira no medio do bosque. Había grandes árbores, un río e moitos animais cos que xogaba e falaba. Había mouchos, esquíos, raposos e moitos paxariños que cantaban comigo. Nese lugar pasei 16 anos. E por fin chegou o día do meu 16 aniversario. Cando despertei, o sol entraba pola ventá e uns paxariños cantaban cunha fermosa canción. Baixei as escaleiras correndo e atopei as fadas sentadas na mesa falando. "Queresme facer un favor?", dixo Fauna ao verme. "Vai ao bosque e trae uns amorodos, hainos grandes e maduros ao lado do regato." E así saín da casa en busca de amorodos. Mentres camiñaba, cantaba unha canción. De repente, unha voz susurroume ao oído. "Es maravillosa." Deime a volta correndo e ali estaba un rapaz cos seus ollos cravados nos meus. "Quen es ti?", preguntei. "Son o teu amigo se así o desexas", respondeume el. Eu desviei a vista dos seus ollos e púxenme colorada. Non sabía quen era, pero era esa persoa pola que estaba agardando. Achegouse a min, colleu unha man e puxémonos a bailar. E bailamos. Entón, mirei o cesto dos amorodos e dixen: "Teño que marchar." "Espera", dixo, "non sei nin como te chamas", cerraba mentres me afastaba. Mentres tanto, as fadas estaban a preparar a miña festa de cumpleanos. Estiveran preparando unha torta e un vestido, pero sen maxia o resultado non era moi bo. A torta caía para os lados e o vestido era horroroso. Primavera mirou para a flora e fauna e dixo: "Esquecestedes a mellor de todas as receitas, as nosas variedades máxicas." E movendo a súa variña por riba das teas, estas convertíronse nun precioso vestido azul. Fauna moveu a súa mariña e aquela torta caída de repente era unha riquísima torta de moitos pisos. Nese mesmo intre, entrei eu pola porta. "Feliz cumpleanos!", berraron as tres fadas á vez. "Mañá voltarás á túa casa, será un gran día", dixo Primavera. Eu estaba emocionada, tantas cousas nun só día. Entón, lembreime do mozo do bosque e conteillo ás miñas protectoras. Elas quedaron moi asustadas. Despois de tantos anos, "Vámonos descubrir", pensaban. "Sería unha espía de Maléfica?" Conteilles o do baile e os sentimentos que afloraron en min, pero elas preguntábanme polo seu nome, se sabía onde vivíamos, e por fin, as tres fadas contaron a verdade. Os meus pais estaban vivos e mañá ía a coñecelos. Ao día seguinte, con moitos nervios, partimos para a miña verdadeira casa. Cando chegamos, as fadas levaron ao meu cuarto. Era precioso. Había unha gran cama no centro da habitación, un espello inmenso nunha das paredes e unha ventá pola que entraba moita luz. No outro lado da habitación había unha cheminea e nun lado desta unha pequena porta. Achegueime a ela e vin un pequeno cuarto. "Pasade, encantadora princesa", dixo unha voz dende o interior, "e aceptade este agasallo." Era un obxeto de madeira brilante. Estirei o brazo para tocalo e cando o meu dedo tocou coa punta daquela cousa, caín dormida no chan. Era o fuso dunha rueca.
As primeiras en chegaron a min foron as fadas. Cando me viron no chan dormida, a súa pena foi inmensa. Non o conseguimos, tanto esforzo para nada. Temos que atopar a quen as perte. O mozo do bosque, berraron as tres a vez. Pero os pais, dixo Primavera, como os consolaremos? Tanto tempo agardando pola filla? Non lle diremos, respondeu Fauna. Dormiremos a todo o reino, non se decatarán de nada. As tres fadas saíron voando pola ventá e coas súas variñas foron dormindo a todas as persoas do reino. Mentres tanto, no bosque, o mozo que coñecera, que despois soube que se chamaba Felipe, estaban a buscar e chegar á casiña onde me vira coas fadas. Pero, cando entrou, un grupo de criaturas parecidas a corvos uns e a corvos outros abalanzáronse sobre él e, aínda que se defendeu con todas as súas forzas, non pudo escapar e foi capturado. Eran seres mandados por Maléfica. Cando chegaron as fadas ao bosque, xa era tarde. Felipe fora levado ao castelo de Maléfica. Hai que rescatalo, dixeron as tres mentres saían da casa para ir na súa procura. Felipe estaba preso no calabozo máis profundo do castelo, pero as fadas pronto o atoparon e entraron pola pechadura como unha brisa de aire. Vimos a liberarte, dixo Flora mentres Fauna rompía as cadeas coa agarraban á parede. Hai que salvar a Aurora, está dormida na súa habitación. Movendo as súas variñas, as fadas fixeron aparecer o cabalo de Felipe, un escudo e unha espada para defenderse. Felipe subiu ao cabalo dun salto e saiu ao galope. Dende lonxe, Maléfica escoitou o galope do cabalo e, saíndo do balcón, berrou: «Gardas, as vosas armas!» E unha choiva de flechas comezou a caer no patio onde apareceu Felipe montado no cabalo. O escudo non era o suficiente para deter todas as flechas. Flora comezou a mover a súa variña e as flechas convertíronse en rosas. Felipe continuou cabalgando todo o rápido que puido. Cando chegou, non podía pasar. Unha mesta silveira impedíalle continuar. Agarrou fortemente a espada coas dúas mans e comezou a cortar nelas. Cando xa estaba chegando, cando xa podía distinguir a porta tras o que eu me esperaba, un forte vento se levantou e del saiu un enorme dragón que lle cortara o paso. Aquel monstro lanzaba lóstregos polos ollos e lume pola boca. Felipe loitou duramente, pero non podía facer fronte a aquel dragón. Era demasiado grande e a súa espada non lle alcanzaba. Na súa desesperación, agarrou a espada e lanzouna con todas as súas forzas contra o corazón do dragón. Este deu un gran ruxido. A espada dera no sitio certo. O dragón desplomouse no chan e cunha gran fumareda converteuse en cinzas. Con Maléfica derrotada, Felipe correu ata o meu cuarto onde me atopou deitada na cama. Achegouse, agarimoume a cara e, inclinándose sobre min, picoume.
Flora, fauna e primavera. E colorín colorado, este conto dámolo por rematado. Moitas gracias por vir hoxe ao noso concerto. Simplemente unha cousiña. Para facer este conto hai que agradecer especialmente a dúas persoas. Primeiro a Lara, a nosa narradora, polo excelente traballo que fixo. E segundo a María Mendoza, que é a compositora do conto, que non lo cedeu